Bueno, moi boa tarde, somos o Quinteto Pentalfa, un proxecto novo que temos, prácticamente estamos a presentar aquí. Estamos encantadísimos de participar neste homenaxe a Rosalía Castelao, nesta víspera da celebración do noso Día da Patria Galega. Imos tocar unha muiñeira que aprendimos na Fonsagrada, e unha muiñeira que aprendimos dun gaiteiro chamado Ramón da Chiculateira. Para todos vos, moitísimo.